e que aquel libro era a resposta a unha inquietude, a un desapouro, non? Porque veíamos que, vamos, estaba pechando claramente o marxe rupturista no que nos vivimos durante moitos anos. E entón foi como unha especie de afirmación do que eran, segundo o noso criterio naquel momento, o que eran as bases mínimas nas que se tiña que sentar o nacionalismo, non? Como unha declaración de principios, como unha especie de catecismo que veíamos urxente para manter a conciencia nacional da xente máis ideoloxizada en uns determinados parámetros, non? É como o vexo. Entón, en ese sentido, como era o catecismo, é un texto sinxelo, sintético, ten moitas virtudes, pero agradece tamén do esquematismo derivado da intención que ten, non? E, bueno, despois, claro, entre aquela Galiza que nos pensamos e esta, si ben no sustancial, vamos, no papel que cumpre no Estado español, seguramente non mudou moito, na forma de conducir esa sociedade ou na composición que ten, é moi distinta. E un dos rasgos fundamentais, xa dixo Moncho, pois claro, é que nós, naquele momento, tiñamos unha masa campesiña aínda moi grande, unha produción agraria e unha vinculación de poboación activa ao campo, hoxe inexistente, que eu penso que é unha mutación que tivo, sobre todo, unhas consecuencias psicolóxicas e mentais moi fortes, non? Sobre todo, porque, sin estar eso, sin embargo, a pegada no imaginario social deso sigue sendo enorme e de forma negativa, non? O sea, como esa idea de que ser galego é unha cousa atrasada, non sei que, eso, non? A xente sigo vinculando mentalmente a unha realidade que prácticamente os está barrida, non? Bueno, entón, e depois eu xa acabo con dúas cousas, non? Si ben, creo, vamos, pois, con o punto de vista, que Moncho tiña unha formación marxista inusitada, en xeral, en todo o conxunto do Estado español, para mí, e en Galiza, no meu caso, era básica, elemental, e a única diferencia que podía haber é que eu tendía moito ás cousas esquemáticas, sintéticas, ou menos problemáticas posible, e el non. Pero, sobre todo, a mí o que me interesa subliñar é que o contexto que se fixo foi un contexto de preocupación e de certo desacougo e de certa inquietude que nos levaba a un impas que íamos poder facer a partir de agora, non? Bueno, efectivamente, aí comezou unha situación a partir de aí que foi cada vez máis complicada, sobre todo hasta no 1988, ou 85, 88. Así está nada, e ademais agora, e agora menos. Non, pero en todo momento, pero me refiro á formación, no, ao conhecimento, bueno, non me refiro sí, a... eu tardei moito madurar na miña vida, por certo. Din agora que o cerebro se acaba de formar aos 25 anos e tardei algúns máis, tampouco quero dicer que aos 35 que é isto poda dicer como escuitou unha vez a Carballo. O home, con diferencia, que máis me interesou da xeración anterior e que tuve unha oportunidade de tratarlo moi nos últimos 10 anos de vida, decía, non me sinto responsable do que decía cando tiña 20 anos. Eu teño que sentirme responsable do que decía aos 35, pero a mellor aos 30 anos maduré moi tarde. E mesmo os meus conhecimentos pola profesión e por estar na universidade despois, eso, cando de verdade leí e me preocupei, vamos, me preocupei, non, eso non é verdade, leí máis e tive durante bastante tempo cousa de marxismo
así como despois de Marx tamén, claro, evidentemente, e cousas desas, é bastante posterior. E xa me gustaría a mí debater algo sobre o comunismo, pero non sei se aquí ven a conto, e menos agora, e nesta sede, porque non, non creo que son importe. Non? Pero creo que sí, que é unha cosa sintética, que estábamos nunha encrucillada, víase, mira que, e creo que todo eso pois é así. O que pasa é que eu agora que me descentro bastante falando e agora mesmo non sei que outra cosa quería acrecentar ao primeiro comentario de Paco, que non sei que, bueno, xa se irá, non? Non sei, que deducimos de iso a efectos de falar agora? Bueno, eu, logo, creo, e non é por quedar fixo ou prisioneiro ou preso do pasado, que a mentalidade social na Galiza é unha mentalidade propia dun pobo colonizado, non? E que ten, e sigue tendo, iso un sustrato, unha causalidade, donde o factor económico ocupa un papel non sempre directamente proporcional ao nivel en que a mentalidade se expresa, non? Pero que posiblemente está moi aguzada por factores de carácter psicosocial e puramente ideolóxico ou de mentalidade ou de ideoloxía, non? Pero a idea de que o pobo galego non ten capacidade, non? Que non pode valerse por si mesmo, que a dependencia é esencial á nosa subsistencia, esa idea sigue sendo, vamos, vertebradora do comportamento da sociedade e explica moito ao estado en que estamos. E creo que iso está vinculado tamén, en última instancia, a un factor de dependencia económica que nos sigue considerando pues un pobo, un país ou unha nación que os seus intereses están en función da externalización. É dicir, que eu penso que desde o punto de vista financiero, desde o punto de vista de algúns aspectos materiais e desde o punto de vista do papel que cumprimos, pois creo que sí, que sigue sendo basicamente os factores que están indicados no libro, non? Habería que mudar moito os mecanismos de dominio social, que hoxe son moito máis sofisticados, claro, moitísimo, vamos, non ten comparanza con aquelo, non? E sobre todo para min está por facer as consecuencias derivadas da desaparición do mundo rural. Porque iso creo que tivo un efecto devastador. Primeiro, porque non hai ningún grupo social suficientemente homoxéneo e coherente da importancia daquela. Segundo, porque levou ao país a ser un país de clases traballadoras excesivamente, non sei como dicelo, primeiro, diversificado, pero dunha forma moi precarizada e moi frágil, non? E despois, a uns envellecimentos, a uns procesos que están moito máis aguzados que naqueles anos. E en Rivas, seguindo con a emigración e con moitos factores que aí se sinalaban. Entón, por iso, claro, no cualitativo non vexo diferencia. Si vexo diferencia na forma de manifestarse, e unha modernidade, entre aspas, que é propia, claro, dunha globalización como a que estamos a ter. Pero a idea de dependencia mental, a mentalidade social, iso pues, está moito peor que naquele momento. E iso leva a unha falta de referencialidade ao propio país, que se nota moito. E na época aquela nos podíamos ter moita hostilidade da sociedade, pero drogabaste con a cousa de que na medida que ti
debatías ou te achegabas a idea de que Galiza estaba mal porque nos trataban mal os cubanos de España, era unha idea moi xeral, ao marxen de que a xente votase despois PP, bueno, perdón, a PE ou o que fora, non? Que, pues, o PSOE, todo eso. Pero ese concepto non era difícil introducilo na maioría social. E a efecto mímese respecto de Cataluña e de Euskadi, tampouco. O xiso, na Galiza está, está moi... Bueno, eu vexo, desde logo, barrido por todos os efectos do que ten acontecido tamén políticamente no Estado español e de como foi usado o marco autonómico, non? No noso caso, que iso tamén explica moito de que non hai tampouco experiencia histórica inmediata que demostre que para moita xente que hai que ser galegos, que de aí se deriva alguna, algún beneficio. Eu estou de acordo con o colonialismo. Ellas, é unha das cousas que non foron prioritarias, pero que sim mirei posteriormente, tipo os días de colonias e cousas desas. Pero, non sigo sin telo claro. O sea, que dicir, sigo sin ter claro, ou ter máis claro, como argumentarlo. Por exemplo, o problema de que un estese en Europa Occidental con continuidade territorial co que se chama España e en algúns aspectos non estarela succionando recursos líquidos no sentido de máis do que damos nós, pero que en conxunto é unha cosa escandalosa, é un desastre, porque non temos xa ni caixas de aforro. Eu creo que eu creo que perdemos máis, porque no libriño ainda se utilizaba termo excedente económico, eso debía de vir de mí, porque a miña tese era sobre eso, pero un astrato. En lugar de vir polos canais públicos, ven máis polos privados. Por exemplo, onde levan o banco o dinheiro que teñen, para decirlo en termos vulgares. E o mellor non tanto polo sistema fiscal. Hai un debate sobre os balanzos fiscais en que non é aquí o momento de entrar. Pero que, de todas formas, desde logo que non é, por exemplo, o sistema fiscal español, que cada vez é pior no sentido de regresivo e entón nos devolve cada vez máis a tempos anteriores. Que, ademais, utiliza moitos deses recursos, mesmo se non os regala, se non regalase, por unhas vías que non nos leva a directamente ser nosos que xestionamos, e nese sentido seremos moi burros, pero do noso país somos os que máis sabemos, ou se iso tamén influye. Iso influye, non? Pero o problema energético creo que é peor que nunca. En fin, estamos desde calquer punto de vista sometidos economicamente, e como política culturalmente unha obviedade, pois entón, máis ou menos, ao trípedo le chamábamos colonialismo, pois eu sigo chamando colonialismo, pero dito isto, vería que entrar bastante máis, non? Eu creo que debería unha serie de personas que andan por aí, e agora xa moitos economistas e sociólogos e politólogos e iso, procuraron estudar isto un pouco a serio. E os que vexo por aí, digo yo sempre que a veces os convenzo, pero na única oportunidade que tive hai uns anos de intentarlo en grupo non funcionaba e lamento moito porque efectivamente é moito actualizado. Ora, eu o da colonia apúntome, vamos. Eu o mundo rural recordarme agora mesmo outra frase de Carballo. É curioso. Que a xente non fala galego por galeguismo, decía, fala galego por ruralismo, que foi unha maneira de dicer que o único que sabe, o que sabía. Entón,
Una cosa é os de gravata, os profesionais, ese núcleo onde máis ou menos podíamos movernos, de profesores, non sei que e tal, e se falaba galego, que moitos éramos moi maus, ou seguimos sendo neofalantes, que hai algúns que estiveran máis perto deso, como é o caso de Paco, pero quero dicir que nestas profesións liberais e todo isto, e a xente xa criada en nova xeración nas cidades, aí non triunfaba, e non triunfa. E entón, claro, desapareceu aquel. E é curioso, non sei se isto alonga moito nos comentarios. Eu recordo estar un día xantando nun sitio desto de Santiago Popular, que iba a salir da comida, e había dous señores ao lado, que eran profesores de Socioloxía en Políticas, creo, de fora de Galicia, e estaban falando de cosas de a facultade e tal, e eu, como estaba a dous metros, tiña que escuitaros, ainda que non quixese. E entón, un decía a outro que acompañaba completamente o argumento. Pero ti fíxate, ora, estes queixanse de que se perdeu o galego, non sei que máis, tal e cual. Pero, hombre, claro, a xente baixa de agricultura, e entón, pues, perdeu o galego. Podrían dicer, quizás, unha agricultura de minifundio precapitalista ou algo así, e agora entramos no capitalismo normal, podrían dicelo desta forma, quizás, non o decían así, e entón aparece o galego, o sea, como se o galego fose unha superestrutura, como non fose un idioma nacional, e eso estes ensinan na universidade, non? Por certo, que cada día é máis bonita. E entón, é que eso creo que efectivamente nos enfrenta á realidade do que aquí hai, porque o complexo de ser galego, ¿no? A mí parece unha cousa, e non logo entenderlo. Quero dicir, eu leio un retrato do colonizado, non sei que máis, ou outro, ou do colonialismo interno, para tratar de xuntar a posibilidade de que haxa dereitos individuais máis ou menos democráticos, cada vez menos, xunto coa negación dos dereitos colectivos, bueno, moi ben, aunque en Francia non sei que tal. Pero, cando tratan de entrar, pero que pasa aquí? Porque, por exemplo, hoxe, se convén ir alternando, dicerlo, porque eu, por un lado, isto como estou, e por outro lado, quizás unha parte deso, me lío moito. Eu vivo a uns 6 ou 7 kilómetros de onde está o Corte Inglés, e no Concello de Teo, para entendernos, hai os dos chalés e os de sempre. Os de sempre falan un galego, en opinión de quem entende bastante máis que a mí, bastante bo, bastante bo. Cheo de castellanismo, tal, que é o que mellor aprendemos outros a retirar, sobre todo na escrita, pero nin fonología, nin non sei tal. Cando les falan entre eles, é un idioma que aí non se atreverán a dizer que dialecto, porque non é, es decir, vale. E dentro deles, encontraste, porque claro, eu vivo na aldea e acabas coñecendo, levo 20 e tantos anos, pero, por exemplo, señores que buscaron nomes galegos para pôr os fillos, mesmo medievais ou do que sexe, votan PP. Más que soe, claro. E dicir, outros que deliberadamente saben cando deciden non falalo e cando están entre eles, que cando se soltan de verdade. Cando deciden, falas ao neto e non ao fillo. Entón, é que non é que non se conta. E por exemplo, os seus castellanismos son totalmente conscientes. Quero dicer que o que nos queremos ou entendemos agora por un galego mellor falado tamén no lexo e todo eso, por exemplo, pues, dicir autoestrada, non? Pois tú estás falando con ele de autoestrada, pero ele cando te contesta nun galego moito peor que o teu, di autopista. Digas o que digas. Non, que, non está disposto a eso, a esa modernización. ¿No? Tampouco creo que están. No campo non se les, creo que non se les pasa pola cabeza si todos os nomes que tiña o carro de vacas e todas as partes que sabe o fungueiro, non sei que, tal e cual, non debe haber ningún que teña pensado en como serán os tratores en galego, se como dicerlo. Bueno, eu creo que efectivamente eso son cosas que se ven que teñen moita importancia. Bueno, ali había unha cosa moi
tradicionalmente que un decía do mundo do que os galegos, que creo que hai beiras que neso, que creo que teria sido moito mellor, pesado agora xa desde o final da vida, moito mellor na súa vida académica do que foi en calquer outro terreno, que na miña opinión foi nefasto, sempre, ademais, pero así dito un pouco esquemático e quizás tampouco ven a conto, estabas dicéndome ti, ah, si eso, o mundo agrario, decía él en algún escrito, vivía en un estado, de estado de sitio. Quero dicer, o campo iba por libre, excepto que facían os gobernos, as diputacións, os concellos, non sei que, todo o caciquismo. Entón, os impostos eran un disparate, con, sobre todo irrelativamente o que depois de vinha a entrar. Cando tiña unha concentración parcelaria, aquelo tardaba 20 anos e cando entregaban, resulta que xa estaba outra vez todo dividido, costosísimo. Ni fixeron o cooperativismo que querían os galeguistas, ni hubo un colectivismo, felizmente, que tratase de aquí de culac alguén con dúas vacas. Eso non houve na nosa historia. Non se preocuparon da comercialización nin de nada. Hai moitos casos en que un minifundio podía funcionar. Claro que había que ter unha dimensión media, non? Para sobreviver, sobre todo en familias grandes. Mas que a producción agraria en xeral non ten vantaxes de facela en grande escala, pero a mellor si a distribución, a innovación, etc. Non había estado ni que innovase, ni que ni comercializase. Podía dizer, mire, pimentos de Padrón, non sei onde acabo, vamos a acabar facendo con isto unha cosa para levarla até Nova York, en avións, e meu que sei, en considerados, non sei que, eso non o fan cinco labregos, nin 50, nin podía, e menos antes, claro. Entón, realmente aquelo era o que a xente non das escrituras lle salían moi caras, non se sabía de que propiedade moitas cousas. Houve que se foi lucrando últimamente, vendo como registraba propiedades de xentes que emigraron a Buenos Aires 60 anos, non sei que, é un caos todo, é dicir, o dos incendios lle da igual o que se plantaba antes e agora, non? Pero, entón, efectivamente, eu creo que aí non había dúbida. Como se chamou o Orensano, o problema político, o problema político de Galicia. O gran Risco. Risco, Vicente Risco, bueno. A mí xa nominal particularmente grave en mí. Risco chegou a dicir aquilo que todos vivíamos do paisano. Cuidado. Porque xa había proletariado e, sobre todo, eso levaba a unha interpretación, creo que, perigosa, así dito. Pero vamos, eu vivía nunha casa en que os soldados militares podían ter o xamón para ir de permiso ou facer non sei que, e eran todos do campo, que además nin sabían falar nin nada de nada. Era outro mundo completo. E na feira de Ferrol, esa que había ali na Plaza do Carbón, era o único sitio que se falaba galego, porque vinían todos os de fora. Bueno, no único sitio, non. Ferrol vello en algunhas cosas. E eso que eu isto nunca o catei ben. Creo que, claro, que aquelo é evidente. Despois do problema dos foros e de todo eso, que son, antes igual e despois. Bueno, outro era unha cousa maior, entendo eu, que non son especialista na historia de todo eso, pero a redención dos foros, por exemplo, acaba o último con Primo de Rivera, un pouco, pero non, o problema non está aí. Vamos ver, penso que, volvendo un pouco ao libro, o libro donde é seguramente máis eficiente, visto o doce, non é na súa sustancia, sino é en algúns aspectos informativos que manexa e tamén nalgúnha cuestión que ten a ver con como influiu o proceso histórico no que acaba na mentalidade que temos, non? Creo que iso non está nin ben feito non nese libro, sino que non existe unha visión histórica de Galiza que deixe claro como se foi conformando un país
con unha máis grande masa labrega e uns intermediarios que, en grande parte, funcionando esos intermediarios para procesos de externalización e de extranjerización. Eso fixos, ademais, con inconveniente de a continuidade xeográfica e a continuidade política non estar, non ser armónica, e refírome a separación de Galicia de Portugal foi, tivo unhas consecuencias tremendas. E a integración de Galicia totalmente no que foi despois o Estado Español aguzou todo iso de forma dramática. Entón, que acontece? Que eu penso que está moi mal valorado como foi o proceso de dominio que se estableceu sobre Galicia. Por que? Porque se fixo sin ter en conta, primeiro, que o dominio sobre Galicia non é o dominio do punto de vista histórico que se fixo sobre Irlanda, perdón, sobre Irlanda, sí, por exemplo, ou sobre a mesma Bretaña, non? Sino que, como se fose un país nuclear do centro dun sistema, en un momento histórico prácticamente hasta o século XIII, e que pasa, sin embargo, por un proceso de integración que o vai anestesiando, né, cada vez máis, o vai integrando en cousas superiores, donde chega un momento que o que tiña menos poder que ti é capaz de imponerse a ti e, ademais, se deixe sin os vasos comunicantes coa túa continuidade. Todo iso que provocou unha sociedade en certa maneira dual, donde hai uns indígenas, a súa sorte, a súa, con un destino totalmente errático, en función dos intereses do Estado en que se integra, e hai unhas minorías que teñen como único objetivo a integración nas estruturas burocráticas do poder. Entón, esa forma de estar tan, esa clase intermediaria tan integrada en España e con destino sempre ao triunfo en Madrid, ese fenómeno non se dio nesa dimensión en absoluto en Cataluña, nin tan cedo como aquí, non se deu tampouco así en Euskadi, e eu penso que eso deixou un pouso nos galegos, en que somos moi universais, moi cidadáns do mundo, daquela maneira, pensar sempre en función dos demais, nunca en función de nós propios, e creo que eso é algo que quedou nas propias clases populares, inducido primeiro pola conduta práctica real dos intermediarios e depois tamén polo destino que tivo este povo, este, un povo que está destinado desde prácticamente o século XIV a emigración e que comenzou a modernidade no sentido da época moderna con toda a clase dirigente expulsada, destruída e no exilio, pois ten estas... creo que iso pesou moito e nunca se foi capaz históricamente de prácticamente a partir do século XV nunca se fixo xa ningún intento de ruptura con ese modelo, non? E creo que o proceso histórico, vou repetir, é fatal, non? A emigración, decía Castelao, que foi o peor, fin, que nos pudo ter pasado. E claro que foi así, porque ademais mandamos xente para fora, mandámoslo a repúblicas de lingua e cultura superestructural e dominante española, actuamos como españoles ali, e ainda enriba despois refletiron, ou refletimos para aquí, todo un proceso ainda moito máis reforzado de españolización. Eu penso que isto ten un peso tremendo. Os galegos a veces parecen os caricaturas de españoles, pero unha parte dos galegos emigrados é que ainda é peor. O sea, o noso papel en toda Latinoamérica é agás minorías que si foron moi relevantes e fixeron polo país moito, vamos, para chegar a unhas conclusións
de vergoña propia, non porque ten explicación, pero non é para estar orgullosos de nada disso, Entón, a min pareceme que calibrar os efectos de todo iso na mentalidade social que hai en Galiza a respecto de moitas cousas é algo que non se fixe, porque se tende ou ao eufemismo ou a unha mitificación de cousas que non foron como nos contan, porque hai que julgálas polos resultados prácticos. E os resultados prácticos é que hoxe divas a un país latinoamericano, eu os fun na máis que a dous, a Venezuela e a Cuba. En calquera dos dous, a pegada da emigración galega é que sobrecóllete dicindo, tanto sacrificio, tanta miseria, tanto desastre, para isto, que non queda rastro. O centro galego da Habana tiña a 100 metros o centro de Asturias. O centro de Asturias restaurado, todo perfectamente, centro asturiano, todo en maus da Junta de Asturias, todo maus, perfecto. O centro galego, é que nin galego era, eran andaluces, todos vellos, ningún era galegos que estaban por ali. E depois, o centro en todo un mal estado, incluso, ni siquiera podías ver ben, non? Pois había ali o retrato do que somos, non? Unhas grandes salas onde ponía naturales de Ferro, naturales de Arteijo, naturales de... Cada quen puse un bicho. É unha pasada, Bueno, e en Venezuela, que era a xente do centro galego, era a xente con dinheiro, era un casino. Non é... Bueno, pois prácticamente os galegos normais ali non entraba nin Dios. E eran cartaces de corridas de touros, había clase de muñeira que costaba, bueno, muñeira de baile galego que costaba, imagínate, non sei exactamente, pero eran 3 pesos, por exemplo, e baile flamenco eran moito pouco de eso. E o colexio, nesa mentalidade tamén galega que é de saber das cousas, pero non quero saber, non? De forma nervosa, o director se dice, bueno, aquí, claro, temos os cadros e estas cousas de Castelao, pero os temos na habitación porque a ver quen pode non estar. Así, Entón, claro, e os propios galegos vos a mí dixeronme, bueno, non teñades esperanza en nada disto, é absurdo, porque os que pensamos dunha determinada maneira non vamos volver. Porque temos aquí as nosas familias moi formadas, temos netos, temos tal, nos vamos morrer aquí. E iso que hai aí non vale para nada. É dicir, nos non vamos volver. Os que eran proclives ao nacionalismo. E iso todo, creo que, o primeiro é asumir como foi a realidade. Que volvo a repetir, en minorías, sí, tivo moita importancia, e por suposto, se non foron esas minorías, moitas cousas que, vamos a ver, no ano 50 ou así, se non chega a ser, porque os que había un centro galego de Buenos Aires, non sei que todo iso, pero non chegaría aquí, nin sempre en Galicia, nin eu, se teño claro, non? Pero, bueno, son fenómenos residuais e fenómenos vinculados á dialética política do propio país, ao que fixemos dentro, non? Bueno, claro, tamén hai que ter unha cousa, creo que, efectivamente, nestes sitios non houve unha continuidade xa de emigración, e iso... Non chegar novas xeracións foi co acabou de cargar o chollo, no caso argentino, creo que tamén é moi claro. Ora, eu veis aquí veis un problema que é grande, que vamos ver, a doma de castración, ou non sei que, o voto de Zamora, tal. Pero, coño, pero 500 anos despois, como é posible? Temos que explicar moito máis de todo o que sigo pasando, efectivamente. Porque, por exemplo, non sei se lestes o libro deste Insua sobre as Irmandades da Fala, un libro que sacou... Sí, bueno, non me entendo. Bueno, pero un libro bastante, con bastante información. Un libro gordo, bastante información. E entón, non é moito desas cosas. Pero este libro íntegro, e o primeiro que pensei, no momento do centenario, aquí estamos os mesmos problemas. Aquí hai un sector que se temos que ir cos españolistas ou non, e para que, e non sei cuánto, igual. Que aliados?
Para comenzar dentro, cambó o no, o tal o cual, yo creo que aquí igual. ¿Qué papel debe estar Portugal? Y también hay un reintegracionismo, que bueno, en lengua moderna hay un sector que también pone ese o problema ese, que yo creo que es muy importante. Y es en años. No sé, sería 1812 o 14 o 16 o cuando se dice. Bueno, que efectivamente, esto es una historia de una, y no de emigración. Yo tenía además opinión, bueno, que no son solo, vamos, que bueno, emigración es un desastre, porque además hay un momento que emigración, ya no es que marchen los pues que sobran, eso de sobrar es una forma de falar, ¿no? Pero vamos, que decir que se tenían no sé cuántos hijos en las familias, morían algunos nacer, no sé, había mucha más mortalidad infantil, sobrevivían no sé cuántos, y con algún, no sé si me den alguna ley o no sé qué más, pues marchaba a Argentina, marchaba donde, o donde tocase en ese momento. Pero que hay dos cosas, além disso, que cuando además esto se comienza a hacer un crecimiento vegetativo negativo, porque hay una salida ya en masa, ya no tenemos mismos fillos, desde luego, los inmigrantes tenían a la, efectivamente, iban a ficar a la y no aquí, y entonces eso ya altera la pirámide de edades de una forma muy importante. Y a que más me sorprendió con tiempo, a cantidad de gente de aquí realmente cualificada y que, desde el punto de vista profesional, a más cualificada marcha. Inda que naturalmente, os señores que dinditéis das novas cousas que hai, das algúns que hai, bueno, ese é un fenómeno único, en fin, unha serie de empresas e de sitios e iso, poden vir de fora e efectivamente molestar e satescoitar en galeo, xa que, en principio, non se adapta. Ainda que cando se adaptan, como non ten ningún complexo inicial, o mellor te fan ben. Pero, por exemplo, eu, a xente que recordo da miña xeración e, desde logo, da miña profesión, están todos fora os mellores. O que, cuidado, os mellores, os mellores en sentido técnico, vamos, estou falando de preparados, de preparación, porque aquí vivimos un mundo dunha mediocridade absoluta. Claro, bueno, con excepción, sí. Con excepción, porque además aquí é que te maltratan, quero dicir, que é un país moi madrasta, oficialidade, sabemos como é. Entón, digo, mira, fulano que era economista, non se trata de por nomes, non. Ese, en Madrid, de non sei que, alto cargo de tal, este, no Fondo Monetario Internacional, outro non sei donde, outro marchou para Inglaterra, fillos de moitos nacionalistas tamén, marcharon, que además non regresa, e además, tal como está o panorama, porque además aquí un dos efectos da crise é que tocou moito a certa clase media, que eu creo que é onde veñen os amiguitos estes da Complutense e de por aí, é onde ven a súa primeira o seu descontento, digamos, ese sector. Pero aquí, pero todo, o mellor estudante de medicina que recordo eu de Ferrol acabou sendo un médico moi coñecido, entón era medio carriza, pero encantaba de valer, acabou sendo un médico moi coñecido en Estados Unidos, dos que vai con eso de facer trasplantes de rins en todas partes e tal, un especialista moi recoñecido. Tamén era o que veu operar ao Borbón, non? Ese que quer hacer de Mondoñedo, non? Pero que, ou seja, hombre, decir que aquí estamos, ficamos os vellos e os parvos, efectivamente, é moi injusto falar nestes termos. O que sí creo que lle dá máis mérito aos que pudendo estar, e o que desexe a imensa maioría, integrarse eso no sistema burocrático, nos poderes estes, non? Aí é que se nos vai, non sei chamar de drenaxe de cerebros ou non,
Pero a migración foi moi selectiva en moitos aspectos, porque claro, para comenzar tites que estar máis ou menos san e tal, porque senón non te quere, ou ali non vas a hacer nada, non? E además emigrar de determinadas edades, bueno, todas esas cosas sabemos. Pero eu creo que mesmo o que podríamos chamar constituindo unha elite intelectual máis apegada ao país, isto é un desastre. Isto é un desastre. Por lá, non sei se o pensaxes a ti alguna vez en concreto, pero seguramente que a xente que estaba contigo no instituto, que ti sabes que non sei que máis e por onde foron na vida, algúns, sí, quizás era un tipo de había máis xente na administración pública, pero non, pero... Vamos, eu penso que aí hai unha característica, o individualismo, derivado da falta de confianza colectiva e de unha visión da realidade propia como un referencial para ter unha vida, efectivamente fai dos galegos un fenómeno moi, vamos ver, de conduta individual moi rechamante, ese é o denominador común, non? E entón, de sermos moi capaces individualmente, e moi incapaces, porque xa non se propón de construir nada colectivo fora do país. Non? E entón, bueno, efectivamente, se fai que podas triunfar entre aspas, ou mellor, integrarte en moitos sitios por aí fora, pero claro, eso fai que padece depois o país internamente. Non? E internamente tamén no país notase na política, ao individualismo que hai nas sociedades capitalistas, aquí ten unhos ribetes que está abusado por falta de peso colectivo, todo o mundo ao final fai as contas desde un punto de vista exclusivamente personal, non? Pero porque desconfía e claro, hai síntomas que fan esa desconfianza lógica, non? Pero iso creo que é o principal cancro que temos. E depois unha variabilidade ou unha diversidade todo o mundo ou é moi iluso, moita xente é ilusa, ou sea, inventa mundos que non hai, outra crece a máis lista do mundo, e depois, claro, venen os desastres, non? Outra, non sei, pensa que se non é o seu, non vale, e outra, aínda que seña capaz de construir cousas, construas pequenas, pero porque lle falta a confianza colectiva, non? Eu penso que iso é o máis evidente, non? Eu non vina en Ferrol, cando ainda exercía algún cargo político, era diputado, eu as veces que tuven que... Vamos, que pensei que non chegaba a alienación a tanto, non? Entonces, ver, por exemplo, un señor mariscador nunha cofradía tirando dunha caixa de... non sei se eran de... bueno, era de ou ameixa ou non me acordo. Ameixa ou outro marisco, non? Entón, como estaba con outro que coñecía da cofradía de Valladobre e eu estaba por ali paseando, pois, en plan, e a outro coñecía como supostamente pro BNG, pois considerei menos deber de parar e falar así e tal, e en plan, bueno, non triunfalista, pero sí en plan de acreditar no que vía, non? Entón, empecé a facer propaganda de como mira ti, o que hai ali e tal, e o que podía producir isto, e non sei que máis, e todo isto, e a introducir o factor, en concreto, da capacidade fiscal e todo iso. Dios mío, mira, o de a cofradía de Valladobre non, mira, o calou, non? Pero outro, todo a dicir que iso era unha merda, que non daba, que vamos a ir, non vamos a ir, pero en un...
despectivo, tanto que me tuve que poñer xa, eu tamén en plan fratón, non? Eso é imposible verlo en sociedades, en Andalucía, tal, é imposible. Che, fan a lugancia máis grande das cousas máis miserables, se fai falta, non? É unha cousa que claro, eso perturba moito toda a... E na política é notase moito. Pero, perdón, eso... Si, vos, si tedes método de lograrlo, sería maravilloso. Te refirmo agora ao estudo. Esta falta de dimensión política do povo galego, que é obvio, non? Que é unha unión. Pero que obedece? Porque vamos ver que estamos no de sempre. Por exemplo, a migración, eso, non protestan, emigran, non sei que. Hai un famosísimo ensayo de economía sobre que se chama saída, voz, lealdade. Dicir, ante un problema non pude facer. Bueno, eu toco o outro lado, voz e protesto e lealdade aguanto porque o mellor isto acaba funcionando e casi un sector que aguanta a veces estabiliza e permite o cambio. Bueno, é un economista moi famoso que non me agora conto. Pero como interpretamos as consecuencias porque saíu isto de migración e do nefasto que pode ser? Pois ben, así, todo iso, e pode ser que isto, moi individualistas, a nivel familiar, ou non sei que, e todo, e para todos os efectos, todo, vale. Ora, por exemplo, Irlanda tivo unha emigración fabulosa. Bueno, e como saberéis moi ben, nunha delas, é que morreu 1 millón dentro, e os ingleses deixaron morrer cando foi aquela peste, non sei que, da pataca, e marcharon, e seguiron sendo máis ou menos irlandeses en Estados Unidos, e desde logo lograron por menos a independencia dunha parte de Irlanda a base de anos, quer dicir, con conciencia, non? Hai épocas en que os polacos emigraron moitos, e desde logo que os descabezaron varias veces, unha delas Stalin dunha maneira increíble, pero o nacionalismo polaco, para ben ou para mal, bueno, quer dicir, a unha parte delas absolutamente legítima, desde logo, funcionou. Entón, ten que haber máis, o sea... É que hai máis. Claro, ten que haber máis, bastante. É que hai dous factores que a mí parece que é o problema histórico noso, non? Que é, o primeiro, non tuvemos unha igrexa, unha religión que fixera de factor cohesionador, non? Cousa que no caso irlandés, Noris Boris, funcionou así, non? E no polaco, tamén. Eso foi un factor fundamental, e creo que, además, ese factor é relevante, relevante en moitos países que resisten. ¿No? Como factor de cohesión, podía ser a religión ou pode ser outra cousa. ¿No? Despois, a migración irlandesa tivo a fortuna de ir a unha sociedade onde o espírito contra a metrópoli contra Inglaterra estaba vivo, ainda era recente, e donde a afirmación do espírito irlandés estaba, en certa maneira, amparada, e ademais donde chegaron a ocupar postos importantes na nova sociedade, é dicir, xente rica, cocal, aí se cerrou un círculo, que no caso da emigración galega é imposible, porque vamos españolizarnos máis en repúblicas latinoamericanas, que as elites son a hostia, son máis españoles que os españoles. O sea, decir, que foi un proceso ainda máis autodestructivo, ¿no? Non é por outro motivo. En Polonia, a cuestión religiosa e a cuestión estratégica, que foi todo o proceso político na Europa Oriental, pois acabou, claro, favorecendo un espírito antirruso cada vez maior, e iso, ao final, é o relevante. Mentre que aquí, predicouse desde dentro e desde fora, sempre o proceso contrario e con todas as institucións que podían cumplir, por exemplo, a Iglesia Católica, a función destructiva
maior, pero xa prácticamente desde o século XIV. Nos desde o século XIV temos unha igrexa totalmente entregada aos designios imperiais da España castellana, vamos, do que era a monarquía central e hexemónica. E, bueno, vamos a ver, témolo en un efecto que está actuando hoxe. Por exemplo, se un analiza o fenómeno vigués, por exemplo, que está pasando agora en Vigo, en unha escala máis consumista, máis frágil, máis folclórica, pero, por exemplo, en Vigo hai unha maioría absoluta dun señor que fai unha política localista en base a tres, a máis cousas, pero hai tres factores que os manexa continuamente. Non? Un deles é a segregación do país, non? Esta frase que ainda vemos, el gobierno de la Xunta gobierna para Santiago e a Coruña, un dos factores, é dicir, Vigo non é eso, está fora de eso. O segundo é Zunia, competencia verborreica contra Porto, como se o problema de Vigo fora Porto, hai que ser animais. E o terceiro é nós somos do mundo mundial, pasando por España, claro. E entón ven o disparate de pedir que se faga unha linea de alta velocidade por medio da montaña de Ourense para chegar a Madrid 5 minutos antes. Eso, vinculado despois a decir que Vigo é a cidade mellor do mundo e que somos a hostia, pois, bueno, ese factor con Galiza se fixe de outra maneira, en plan, Galiza é España, non somos nada sin España, somos do mundo mundial e ciudadanos do mundo e non existimos por nós mesmos para nada, continuamente. E a terceira cuestión, tamén o antiportuguesismo, que curiosamente, só hasta 18 ou 19, ou incluso gran parte do 20, non foi posible labrarlo con a eficacia que se labrou despois, porque, bueno, porque posiblemente Portugal si serviu de escape, que é outro fenómeno que non se ten estudado nada ben, de escape para todos os galegos que por calquer motivo tiñan que largarse do país por algún fenómeno opresivo. Servicio militar, causas políticas sobrevidas, poder vivir incluso como un factor de migración, es decir, pero sin embargo hoxe está Portugal como si non existise, ¿no? Y se dá o fenómeno, pues, claro, con naturalidade de que pode haber máis estudantes de portugués en Extremadura que aquí. Por que? Porque hai unha parte da fronteira que eso non é como un fenómeno puramente instrumental, non desde nada, pero aquí, e incluso se chega xa ahora, porque xa é todo avanza tamén, ora hai que dar retórica dese tipo, pero sin feitos. Ora xa se chega, xa incluso chegaron a retórica en algunhas cousas sin feitos. É dicir, o que é a política, o xa apariencia. Pero, bueno, estamos... E eu penso que o povo galego somos moi vítimas de todo isto. Todo vale, nada vale, esta cousa así. Al final, parece que o galego é para andar por casa, ou para... non sei que. Entón, todas as potencias... Porque pois é admirável a potencialidade disto en moitos aspectos. Eu nunca vi un país con tantos músicos, tantos cantantes, tantos escritores, tantos... É que non, é increíble. Pero parece como se ninguén tuéramos ninguna meta común, ou que todas as metas que podamos ver todas son problemáticas, ou discutíveis, ou todas... non sei, se... E despois, asumir sin asumir, non? Entón, que, bueno, é un pouco así. Ora, hai outra cousa admirable tamén, para min, vamos, non? E é que a cultura galega, en xeral, non? A cultura escrita, a cultura
orale en moitos aspectos, todo o que é de carácter artístico e o que é de carácter incluso vinculado ao pensamento, para min ten unha relevancia enorme en atención ao tipo de sociedade que foi históricamente en canto ao desenvolvemento económico, en canto presenza política propia, hai unha distorsión. Por lo menos até agora, eu pode ser que agora entremos unha fase de deflación total en eses aspectos tamén, e a mellor resulta que en outros é distinto. Pero, por exemplo, a cultura galega do século, do primeiro tercio do século XX é increíble. É increíble. Ahora, non hai conciencia tampouco na sociedade de ser así. Por que? Bueno, porque o sistema educativo como é, a mediática como é, a falta de transmisión xeracional nas familias é evidente, é evidente. Hai moita xente que se cree que pode ser debido, foi debido á chamada Guerra Civil. Penso que non, que iso tivo unha, vamos ver, que ben, que foi sempre así, non, non se transmiten cousas que teñen que ver co país ou coa experiencia que se tivo ou sobre como pasaron os teus familiares antes, non? Hai un pouco, claro, entón, en función de todo eso, eu penso que nós temos moitas cousas moi positivas, non? Pero que non acaba allá en algo colectivamente suficientemente relevante en atención ás necesidades que temos. Entón, claro, nese proceso todos son pulgas ao can, non? Esto recórdame que no libriño ese puñamos unha serie de exemplos que eu creo que estaban tomados do libro do italiano aquel. Como se chamaba o italiano? Non sei, un folleto que tiña así, non sei que... Estaba en italiano tamén, non recordo o autor. Sí, bueno, hoxe, por exemplo, faría tamén todo de Europa do Leste e tamén faríamos, supoño, e tamén de outra maneira. ¿No? Vamos ver. Hai unha cousa curiosa nisto da globalización. A globalización que, claro, tal como se entende, é tremenda. Porque a globalización, na medida en que fose, digamos, un relativo libre cambio de mercadorías, con algunas restriccións, eu creo que boa mesmo. Non é que se poda ser, sino que é boa. Ora, cando é libre circulación de capitais, entón estás perdido. Entón das de todas as armas ao outro. E ademais, a libre circulación de capitais nunca, inda que o digan, nunca de verdade foi acompañada da libre circulación de seres humanos. Ainda que, por exemplo, dentro da Unión Europea, teóricamente, é así e tal. Pero ir a dizer, hai unha cousa, de todas formas, na globalización, que é moi interesante, que é que hai dúas cousas que eu creo que facilitan o nacimento de novas nacións Estado. Na Europa Occidental, feita foto aínda agora. Para mí parece que é reaccionaria, que aquí é que ni democrático, ni sabemos quen manda, poñen o que lles dá gana, quitan o que quere, pero como isto aínda é peor, o mellor até resulta que un tribunal de Estrasburgo funciona mellor que un destes. Pero bueno, vamos deixar iso a un lado. A globalización fai que o mercado de mercado, ou seja, que o comercio internacional sexa relativamente libre. Claro, agora está chegando o de Estados Unidos, a mí que se me cruza todo, non? Chega o de este que se está cargando todo, que é un desastre absoluto. Pero bueno, vamos supor que a Europa que vimos e que vai suceder a este Europa Occidental e mesmo a escala mundial con a Organización Mundial de Comercio no aspecto exclusivamente de poder exportar e importar con relativa liberdade sin grandes barreiras alfandegarias e tal. Bueno, eso para as nacións pequenas é moi bon. As nacións pequenas, por definición, teñen que estar especializadas, non pode ser autosuficiente en todo, e non podía ser aquela autarquía española que era un disparate. Bueno, entón, como diría eu? Dicirei, bueno, e depois, onde vendemos os citróis? Como é onde vendemos os citróis? Pois, en todo o mundo,
non hai ningún problema en vender Citroën. Non sei en España, dice que en donde era. Non sei se me explico. Entón, esa dimensión, a do comercio, se hai algunas desventaxas de ser moi pequeno, porque las grandes, bueno, por descontado, que, bueno, depois queredes, volvemos sobre eso, es un factor importante, desde o punto de vista económico, un factor moi favorable. Segundo, se o país é democrático, mínimamente democrático, e admite todos os dereitos que asina, por exemplo, nas Nacións Unidas, que incluye o dereito de autodeterminación e todo iso, ou se non o ten asignado ou non o ten posto na Constitución, decir que hai que reformar, porque aquí hai non sei cuantos que queren discutir que dar aquí ou non, creo que o tema do referendo é un tema moi interesante, por certo, tamén no mundo, no mundo da política e moi subestimado, pois é evidente que o caso, digamos, de Noruega con Suecia pode ter e ten imitadores potenciais, pero non é xa Escocia ou Cataluña. Prefira, por exemplo, toda Europa do Leste, o Imperio Ruso, que era o nome correcto, que lle o Carrer d'Ancos, unha señora que dixo uns anos antes, isto vai estourar. E chamoulle así, máis ou menos, traducindo do francés. Aquilo era unha locura, a cantidad de sitios que había e que se liberaron. Queda de Chechenia, que quizás a extermine, e algún sitio máis. É verdade que isto foi favorecido por o mundo occidental, pero que como problema era, vamos, que as repúblicas bálticas, as repúblicas bálticas, bueno, desde que se creou as Nacións Unidas, máis que se cuadruplicou o número de estados recoñecidos, máis que se cuadruplicou, e máis que se irán indo, na medida en que haxa un lugar, non vou chamar metrópole, o lugar dominante, que admitan as súas liberdades individuais, os dereitos políticos e civis fundamentais, básicos que hai que ter, democráticos, hai máis aspirantes, non teño ninguna dúbida, te trato un vai outro. Como se es vai a Cataluña, de entrada, os vascos van correndo e creo que te gañarían mellor con máis maioría, e a zona de Valencia, que era un desastre, e que históricamente tiene uns intereses económicos diferentes dos de Cataluña, unha Cataluña proteccionista frente a un mundo valenciano exportador e con elite, que además o goberno español procuraron dividir, como sempre, con maior, que veríamos mesmo até onde chegaría o alcance desto. Non sei até onde chegaríamos, non sei que existimos nese momento. Pero, vamos, si efectivamente se logra a volta a isto, e como diría Carballo, este desastre, o que a historia fixo, tamén a historia pode endereitar, pois non é que se xamos viáveis, non é que se xa posible, que vai se desexar, dito isto, o máis desexable, creo eu, é unha especie de Benelux con Portugal, manter boas relacións co resto, e a ter cousas en común, non? Non creo que haxe que crear unha flota galega, se hai sentido común noutro sitio. Unha das cousas que creo que mellor ven de España é que estes tipos, cando marchen, é que isto é un desastre, é unha fronteira, e xa non podes ni ver a túa filla que emigrou a Tarrasa, e non podes, é unha cousa inconcebible. Non, mire usted, é a forma de que nunca máis lle puteen cando canta o idioma español, porque entón xa farán que llegue, e poderán xogar na mesma liga porque lles convén. Porque esa outra das cousas é en que convén independizarse e en que non. Bueno, pero no sentido tradicional, non hai dúbida. Non hai dúbida. Bueno, en Escocia fixeron moita trampa. Veremos se hai outro referendo agora, se saen da Unión Europea, se o logran gañar. Veremos como acaba tamén o problema irlandés no norte. No Quebec, perderon por décimas. Pero es que ademais no Quebec agora podes falar en francés, mira que grande Canadá, no último extremo de Canadá de fala inglesa. Os referendos, por certo, unha das cousas que faz, mesmo se os perdes, é que mudan moitas cousas. En Suiza fixeron un sobre a supresión do servicio militar, en que foi maioritario entre a xente nova que non quería facer, pero non saiu triunfante. Os generais decían, como aquí non salga que hai servicio militar, que xa sabéis que o suizo é moi especial, que dimitimos todos e tal e cual.
Entón gañaron con ese servicio militar, pero non gañaron por grande goleada. Modificaron todo. Cuidado, es que isto a xente non o quere. O sea, esa é outra parte desta batalla que non se fala. Bueno, non teño ninguna dúbida. E non sou aquí, vamos. Non sei se ti tese... Pedigo racional, vamos. Para, eu estou totalmente de acordo. Iso é tan natural, tan evidente como que nós existimos. Entón, se unha sociedade existe e, ademais, ten vontade de existir, é imparable. Pero que no caso do máis europeo, ao margen da vontade que teña a Unión Europea como aparato político e todo iso que se sabemos cal é e que distingue perfectamente entre o que é o mundo da Europa Oriental do que son o occidental entendido dunha maneira perversa, porque se reduciría a Inglaterra, Francia e España, non? Que isto sí que xa é demasiado, non? E pois os intereses pragmáticos de Alemania, pero que no corazón mismo da Unión Europea eles promoveron unha desintegración de todas as repúblicas yugoslavas, iso está aí, é dicir que e o exemplo todo do oeste está aí e o exemplo de Escocia está aí. Por tanto, no caso do Estado español, a malia represión que están usando, que é desbocada, impropia dun Estado democrático, e, por certo, creo que un motivo para sentir vergoña de onde estamos metidos, e dunha insolidaridade excesivamente notoria que hai no conxunto, no resto, respecto da cuestión, como se está desenvolvendo a cuestión catalá, porque, vamos ver, están abollando uns prexuizos que rondan a xenofobia e, ademais, moi perigosos. Pero, sobre todo, a mí o que me asusta é que o tópico de que se os catalanes son burgueses e chorradas así funcione a perfección na conciencia social e en Galiza, de forma con baixa intensidade, pero iso está totalmente metido. A autodefensa que se teñe moito para dicir que non nos preocupemos de nada deso é esa, Eses non merecen tal, son soberbios, estes os que andan en unha suposta racionalidade, non xa os que empregan claramente os argumentos do españolismo. Non? Bueno, entón, o povo catalán ten un problema dentro, fodido, que intentaron exacerbar, que a parte da poboación que é española, se sinte española. Non? Pero creo que hai moitas formas de eso amortiguarlo, porque tamén ten unha certa facilidade, esos son moi valentes, se hai alguén que os encirra desde fora, sobre todo, non? E notan o poder destructivo de España, pero eso ten tamén os seus límites, non? Eu o que teño claro é que ese povo, inda que teña, fin, momentaneamente algún recuo, ao final vai ter que vamos, ir adiante ese proceso, porque, do punto de vista mínimamente democrático, é inviável outra posición, ¿no? Que eu non teña aí dúbida. Segundo, creo que os procesos de independencia nacional son necesarios, primeiro, por motivos xa psicosociais e de que un povo ten direito a ser o que el quere, e non que lle teñan que marcar como ten que falar, cando ten que falar, como pode levar os seus símbolos, e estar pendente sempre das macanadas e das irracionalidades externas. Se unha irracional, será porque quere e por decisión propia, pero non por as imposicións dos demais. E despois, eu penso que é unha necesidade, tamén, do punto de vista material. Non? E no caso galego, desde logo, sería todo menos irresponsável ou contraproducente. Porque o nivel que estamos chegando nós, na nosa situación material, de desenvolvimento económico e de posibilidades de ter futuro, como modelo de integración e modelo de dependencia, é nulo. Sabemos a onde vamos. Entón, creo que nós tiñamos tamén que facer moito fincapé na cuestión de que a independencia en Galiza é unha necesidade de tipo material.
non é un problema identitario, que esa é outra deformación que están continuamente introducindo, que non sei que ten que ver o problema de identidade co problema de independencia, é que non o sei. Primeiro xa se queren reducir a un concepto de identidade que debe de ser que ti queres ser listo, rico ou alto. Debe ser eso, porque outra cousa eu non entendo. A lingua non é un problema de identidade, é un problema de práctica social. E pues, será un problema tamén de carácter psicosocial e de identificación, pero de identificación que, con algo que está fora de ti, que eres ti como ser social. Eso non é un problema identitario. É un problema de moito máis, calado, non é un capricho, tampouco. E depois, no terreo de que ti podas desenvolverte en función dos objetivos propios, home, iso é vital. Por cal, bueno, eu creo que eles poden decir, as chorradas que digan, como que o dereito de determinación de pascolonias, que ás veces din cousas que enrubescen a calquera, non? Sobre todo porque no propio espacio europeo xa vimos o que pasou prácticamente desde a mediados do século XIX, inda que non lle chamaran autodeterminación no XIX e solamente depois da Primeira Guerra Mundial. Pero eses dereitos non se inventaron para as colonias. Outra cousa que houbera un proceso de descolonización no terceiro mundo despois da Segunda Guerra Mundial, pero non foi para... non é unha terminoloxía ni un objetivo político dedicado exclusivamente a eles. Entón, mentes haxa povos no mundo que non teñan liberdade, eso vai ser un tema pendente, candente, e que ademais está vinculado á estruturación dun mundo igualitario. Unha palabra, a democracia. Non, eu non deixo eso, non teño dúbidas sobre eso. Outra cousa é os procesos que en cada povo poden levar a eso e se en todos os casos se vai producir. Pero eso vai depender da vontade política colectiva, non? Afortunadamente o povo catalán, pois de forma inesperada, chegou a un grau de madurez colectiva nese aspecto que é envexável, non? E creo que no, desde dentro de Galiza non se debe colaborar para nada a denigrar eso ni a atacarlo, porque estás te atacando a ti mesmo mal e a diferencia que pode haber de estado de conciencia. Eu eso non son tacticista. Parecería un erro pensar que ocultando ou non debatendo certas cousas é unha maneira de salvaguardar os teus intereses. Eu penso que non. Só hai que asumilo con clareza, dicir o que se pensa e provocar o debate. Porque, además, ao final non é negativo. En algún sector da sociedade, se pudiera escoitar ese debate con altifalante, en minorías teria a súa repercusión positiva. Iso tamén. Non hai que contentarse con que aquí exista un españolismo de baixa intensidade, porque iso tampouco é ninguna solución, iso non xa maña nada. Eu creo, vamos, que sigo, é a única cousa que sigo realmente nos últimos tempos externa a fondo, estou absolutamente de acordo, pero que ademais creo que retrata o resto. Sí. Os que vían a acabar coa casta, os que vían... En secret chegaron a Lenin, que decía, home, dereito de autodeterminación se lles contra o zar, porque, aparte de eso, democrático, pero sobre todo porque lles contra o zar, despois xa veremos. Pero estes, aquí, os republicanos, os non sei que, o outro... E ademais, en Europa hai sitios que se non se dividen, todavía, ou non se dividirán, é porque chegaron a patos. O que quero dicir que a propia Bélxica, que en extensión superficial é como Galiza, oi, que valeu os flamengos, cuidado que isto se igualou, isto non chegue ao de antes, e se non toco andar. E cando se cos lobacos saíron dali, un tú cheque, e outro lobaco, e vai lle ven as dúas. E vai lle ven as dúas. E ademais que se leva mellor que antes. Non sei, pero vamos, isto é que é o ABC. E pero o de Cataluña, bueno, o de Cataluña, da igual si fala Anguita, si fala o Iglesias, si fala aquela bella xente do PSUC que decía que tal,
Recuerdas que en nuestra época incluía el derecho de autodeterminación, sí. Bueno, yo empecé. Carrillo pasó de decir eso a llamarle banderolas regionales a aquella. Bueno, aquella existe. Esa es la época del libro, ¿no? Y además, yo creo que Cataluña, y llega a cabo, históricamente muchas cosas fui por diante. Y quiero decir que preferías que fuésemos nosotros, vamos, pero qué decir, pero bueno. A portada do libro é expresiva, esa portada traduce o que pensábamos.